Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas e graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que pasamos a darvos a información dos asuntos que aprobamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Vou empezar anunciándolles a adxudicación dunha obra moi importante para continuar mellorando a rede viaria provincial e que, ademais, responde a un compromiso que o presidente fixo públicamente nun pleno provincial. A adxudicación desta obra se corresponde exactamente coas obras de ensanche e mellora dun novo tramo da estrada provincial que une Pedrafita do Cebreiro e Seoane do Caurel e a estrada provincial LUP 1301 e o importe son case 300.000 euros, 300.000 euros en números redondos. Trátase concretamente do tramo que vai dende o punto kilométrico 8,6 ao 10,7. Estas actuacións contemplan a ampliación da estrada, pasando dos actuais 4 metros de ancho ata chegar aos 5,5, e tamén se van a facer tarefas de drenaxe, afirmado, pavimentación e sinalización horizontal e vertical, ademais de colocar balizas de neve, paneis direccionais, fitos kilométricos, cartéis e novos tramos de barreira metálica de seguridade. Tendo en conta que estas actuacións se fan na súa totalidade nunha zona que pertence á Rede Natura 2000, búscase, ademais, realizar unha actuación cun impacto medioambiental mínimo. Nese sentido, a Deputación ten o compromiso de arranxar tamén os 6 quilómetros que faltan desde esta estrada ata dos 6 quilómetros que faltan nesta estrada e facelo, ademais, neste mandato, porque estaba previsto facelo en 3 anualidades, e así, con esta adxudicación aprobada hoxe, chegamos xa ao 70% do traxecto desta estrada, é dicir, que nos queda para executar no que falta de mandato, estamos pasado o ecuador do mesmo, o 30% da totalidade. A día de hoxe estamos traballando no primeiro tramo, acometendo obras en 2 quilómetros con un investimento de 245.000 euros. Hoxe vimos de adxudicar un segundo tramo, que son outros 2 quilómetros, como dixen fai un momento, cun orzamento de 300.000 euros. E a principios do vindeiro ano, do 2022, licitaremos tamén o terceiro tramo que falta, correspondente a outros 2 quilómetros máis. Que conseguimos con isto? Pois conseguimos, tal e comprometeu o presidente, que no próximo ano 2022 quede totalmente renovada e ampliada a estrada provincial de Pedrafita do Cebreiro a Seoane do Caurel, unha estrada importante para estes dous concellos porque vai a beneficiar aos veciños e veciñas dos mesmos, pero tamén a toda a comarca. Cando estén finalizadas a totalidade das obras desta estrada, nos 3 tramos previstos, dende a Deputación levaremos invertido preto de 1 millón de euros na mesma. E, dende logo, estamos seguros de que este investimento vai a contribuir a avanzar cara ao reequilibrio territorial que resulta imprescindible para o futuro do noso rural, mellorando a mobilidade dos veciños e veciñas desta zona, pero tamén de todos aqueles que nos acheguemos a calquera dos dous concellos e teñamos que desplazarnos por eles. Polo tanto, obra importante que vai a estar rematada no vindeiro ano. E, por outro lado, tamén, por outra banda, dicirlles que nesta Xunta de Goberno aprobamos convenios de colaboración da Deputación de Lugo con varios concellos e tamén con algúns colectivos. Así, aprobamos un convenio que ascende a un total de 50.000 euros co Concello da Ribeira de Piquín para que poida adquirir este concello para favorecer a todos os seus veciños unha retrocargadora para usos municipais, para actuacións que se fan dende o concello. E tamén lle demos o visto bo a un convenio co Real Aeroclube de Lugo por un importe de 30.000 euros co obxectivo de financiar as obras de sustitución do equipo de depuración da piscina que o clube ten en Mondriz, en Castro de Rei. Tamén saiu adiante un convenio de colaboración co Concello da Pobra de Brollón para condicionar o segundo andar do edificio multiusos municipal para un albergue de 36 plazas por algo máis de 120.000 euros en 2 anualidades. E xa en materia de contratos, dicirlles tamén que aprobamos a adxudicación do contrato de suministración de material de oficina para a Deputación de Lugo por un importe de 12.000 euros
e a duración deste contrato é ata finais de febreiro, en concreto ata o día 20 do ano que ven. E antes de rematar, gostaríame informalos de que hoxe acordamos tamén modificar as datas de celebración das vindeiras xuntas de goberno, porque coincidían co día 24 e co día 31, polo tanto vamos adiantar esas dúas xuntas de goberno un día, e así a do día 24, que é o día da Noiteboa, celebrarase o día anterior, o xoves día 23 á mesma hora, ás 11 da mañá, e a do día 31 terá lugar o día 30, que é xoves, tamén á mesma hora, ás 11 da mañá. E pola miña parte, pois nada máis, agradecerlles a súa presencia, se teñen algunha dúbida, aclarareillela. Bueno, se nos toca a lotería, imos a estar igual, pero